Grazas, presidente. Bueno, en primeiro lugar tamén quería saudar as persoas que nos acompañan hoxe e tamén recoñecer todo ese labor que fan, que como xa se mencionou, en realidade veñen a suplir unha carencia que ten a administración pública. E nos pensamos que ademais é fundamental que para pôr en marcha medidas efectivas e medidas que realmente se adecúen a nosa realidade, é imprescindible facer unha boa diagnose, non? E as enquisas entendemos que non son as suficientes, non hai un análise pormenorizado que incorpore de xeito claro a perspectiva de xénero. De feito, eu penso que unha reflexión necesaria que temos que facer é que a maioría dos parámetros cos que analizamos a situación económica, a situación social do noso país, están feitos dende unha visión exclusivamente androcéntrica, non? A propia economía. Por iso agardo que esta iniciativa tamén sirva, aínda que non veña especificado, para reflexionar sobre esta cuestión e que o goberno galego incorpore todas estas medidas tamén á hora de abordar as estadísticas. Está prácticamente todo dito e os datos desta enquisa non deixan lugar a dúbidas, volven a corroborar que nos queda moitísimo por facer para erradicar as desigualdades de xénero. Por eso non concordamos co discurso que foi carente de autocrítica por parte do Partido Popular e que solamente se dedicaron estes 5 minutos a facer propaganda, porque é evidente que todavía queda moitísimo por facer. Parecenos ademais especialmente necesario esta enquisa que atende a un contexto específico como rural, porque é evidente que as violencias machistas adquiren unhas características e ten unhas repercusións diferentes neste entorno, non? Sabemos que é moito máis complexo en moitas ocasións denunciar dende as zonas rurais, porque existen moitos menos recursos aos que acudir e pensamos que hai que sinalarlo. Alguns datos que nos parecen moi significativos que deixa esta enquisa, que tamén se mencionaron, pero que me parece chamativo e quería volver a mencionarlo, é que todavía non se asocie de xeito maioritario a violencia de xénero só cara ás mulleres. Non, isto dá unha boa mostra de canto nos queda por concienciar, sensibilizar da situación na que nos atopamos. O tema das campañas é unha evidencia que non están funcionando, fai falla repensar o propio modelo das campañas. Non? Por eso esta iniciativa parecenos moi positiva no sentido de que fan falla campañas que estén deseñadas de abaixo arriba, ca participación das asociacións, ca participación dos colectivos e que realmente estén imbricadas na sociedade galega e non sexan únicamente un reparto de panfletos, un reparto de cartéis de maneira vertical de arriba a baixo, porque necesitamos que as campañas sexan tomadas pola sociedade como propias para que realmente sexan levadas a cabo con máis que teñan resultados máis positivos, non? E sobre todo porque hai que repensar que moitas veces centrámonos únicamente no máis visible, que é moi dramático, por suposto, os asesinatos están nos matando, os golpes, pero todavía non somos capaces de visibilizar, de concienciar sobre todas esas outras violencias, sobre a violencia económica, sobre a violencia simbólica, sobre o traballo reproductivo que sigue caendo maioritariamente sobre as mulleres, e tamén temos que pôr o acento en visibilizar todas esas outras formas de opresión, de desigualdades que padecemos as mulleres. E outros dos datos que saen nesta enquisa e que me parecen destacables é que os motivos de non denunciar é a falta de resposta da administración e a lentitude da xustiza. E quería mencionalo porque moitas veces penso que se ten unha actitude excesivamente paternalista, incluso condescendiente cas mulleres, afirmando que as mulleres teñen a súa disposición todos os recursos das administracións e todo o seu servizo. Pois quizáis deberíamos deixar de facer estas afirmacións categóricas e pararnos a reflexionar por que moitas mulleres non dan o paso. Por suposto, hai moitísimos motivos, non únicamente a resposta das administracións, pero tamén, se hai mulleres que dan esta resposta nestas enquisas, debemos deixar de facer estas afirmacións e pararnos a pensar como mellorar para que as mulleres realmente se sintan seguras e poidan dar o paso en confianza, non? Por exemplo, temos a necesidade de afrontar alternativas económicas, axudas a lugar social, casas de acollida, rentas, porque a dependencia económica sigue sendo un factor fundamental en toda a sociedade, pero especialmente nas zonas rurais, non? Por iso temos que centrarnos tamén nesta parte dos recursos económicos para que as mulleres poidan dar estes pasos necesarios, non?
Como digo, por supuesto, vamos a apoyar esta iniciativa, creemos que da un paso, pero también quería incidir en que muchas veces aprobamos aquí iniciativas que después no teñen correlato con acciones concretas. Tenemos que dotarnos orzamentariamente y tenemos que hacer un seguimiento. No sirve de nada que aprobemos papeles, que aprobemos legislación, si después no ponemos en marcha medidas para rematar las desigualdades. Totalmente de acuerdo, y voy rematando que ya no me queda tiempo con el tema de educación. Nos repetimos muchas veces, a escuela es uno de los agentes fundamentales para promover la igualdad, y todas las iniciativas que se aprueben en este sentido serán muy positivas. Las cifras son dramáticas, siguen matándonos, por eso apelo a menos discursos autocomplacientes, menos alegatos a prol de la igualdad. Por supuesto, tenemos que estar todas y todos en la loita contra las violencias machistas, pero precisamos recursos, precisamos moitos más actuaciones en la loita contra esta lacra. Nada más. Muchas gracias.